E, Rocío, porque tamén temos un caso espectacular en Monforte de Lemos, Imos un pouco seguir falando do tema da ocupación, pero mirade, porque neste caso falamos desas empresas que sabedes que existen de desocupación por toda España, xa están en Galicia, xa actúan por aquí, e neste caso, eles mesmos, estas tres persoas que se achegaron a Galicia dende Valladolid, anunciaban así a súa entrada en Lugo. Señores, estamos en Galicia. Hemos venido a hacer 2 desocupaciones. Hemos estado esta mañana en León y ahora estamos aquí, en Galicia. La verdad es que estamos en Lugo, exactamente. Me encanta esta tierra. Buenos mejillones, buenas almejas y buen marisco, señores. Reíros todos, que ha hecho gracia, ¿verdad? Señores, ¡ocupa fuera! Caballero, no se haga el tonto, porque no es tu vivienda, cara de culo. Espabilado. Y te voy a coger y voy a ir a tu trabajo y te voy a hacer un vídeo. Te vas a salir guapísimo en todas las redes sociales como el sinvergüenza de Galicia. ¿Qué te parece? Y a tu mujer también, que trabaja en un hotel. Es más, voy a ir ahora mismo voy a ir al hotel a registrarnos allí. Que te olvides tú, que estás viviendo en una casa que no es tuya. Pois estes son os métodos destas empresas de desocupación. Neste caso, entraban en Lugo porque ian directamente a Monforte de Lemos. E é verdade que eles foron contratados por un propietario que tiña un piso ocupado e quería que estes 3 homes botaran eses ocupas do seu piso, unha parella. Que pasou? Estes 3 homes confundíronse ou polo menos deronlle mala dirección e entraron no portal do lado e foron ao piso que non era. Nese piso estaba o seu propietario do piso, nada que ver con este caso. E estas imaxes que estamos vendo é o que pasou na porta da súa casa, da casa deste home de 52 anos. Petaronlle a porta, chamaronlle cara de cu, sin vergonza, e que ían gravar a muller no seu posto de traballo para que todo o mundo soubera que tiña débedas. Nada que ver co caso. Agora lle preguntamos a Alejandro Vega sobre como funcionan estas organizacións e a que pena se poden enfrontar estas 3 persoas. Pero antes, imos ata Monforte porque, ollo, conseguimos falar con esta empresa de desocupación e tamén con ese home que foi increpado que nos di con 52 anos que aínda non se atreve a sair da casa porque ten o medo no corpo. Vimos ata Monforte, ata este portal onde a semana pasada un veciño foi increpado por unha empresa de desocupación. Que pasou? No 38, no mesmo andar, no mesmo piso que el, hai un ocupa. Pero non era o caso, el estaba na súa casa, algo que a empresa de desocupación non entendía. Imos a ver se podemos falar co veciño afectado. Sí. E como se sentiu vostede nese momento, cando viu 3 personas aí que o estaban increpando? Amenazado, sí, intimidado, sí. Estaba viviendo en una casa que no era mía. Que no es tu vivienda, cara de culo. E vostede que lle contestaba? Pues que era mi vivienda, que yo estaba en mi propiedad. E non lle facían caso, non? Seguían amenazándome igual. Voy a llamar ahora mismo a la policía para que lo demuestres tú, que es tu vivienda. Espabilado. Y te voy a coger y voy a ir a tu trabajo y te voy a hacer un vídeo. Que vas a salir guapísimo en todas las redes sociales como el sinvergüenza de Galicia. Debeuse a un erro nos números, non? Sí, eso parece, sí, así es. Presentou denuncia xa? Exactamente, sí, así es. É que viñeron aquí e uns tíos de desocupación, pobriño, e era un señor maior o que estaba aí no piso. O dueño. É o portal do 38 onde é o problema. É caro para o señor, pobriño, colleu muchísimo medo e caro non lle abriu. Eso está moi mal, teñan que se asegurar ben. Se me pasa a min, eu denunciaría. Que non é normal que veñas encima, por lo menos rectifica. Segundo nos din, o ocupa estaría neste portal. É o mesmo edificio, distinto número. Aquí están de 10 años alquilados, pero que de 6 años no se paga el alquiler. Y los señores ya empezaron a desocupar el piso. Se equivocaron, tenía que entrar en 38 y entraron en 36. Imos agora a intentar contactar coa empresa de desocupación para saber a súa versión. La verdad es que el tema es muy simple. El propietario se equivocó y nos dio el portal equivocado. Nosotros no nos hemos equivocado. No outro portal sí que hai unha persoa, creo que en estado de inquiocupación, ¿no? Exacto. Puedo garantizar que la desocupación está hecha. Dentro de un mes se van los inquilinos a los que fuimos a ver, que llevaban casi 5 años sin pagar al propietario. Vale, le deben una cantidad de 27.000 euros y hemos llevado a cabo la desocupación
nos demanda es una equivocación muy simple, no nos llegó a abrir la puerta, tampoco pasa nada. Y está todo el operativo grabado, no se le hace ningún tipo de amenaza, así que no me van a condenar por ello. No estoy cometiendo ningún delito por llamar a una puerta, ¿me entiendes? Cuando vaya a hacer la desocupación y vaya a entregar las llaves al propietario, iré al portal de al lado y le diré, oiga, mire, fue una confusión del propietario del vecino de al lado. Disculpas. Increíble historia, deixounos ca boca aberta a ver a maneira de proceder desta empresa de desocupación que por riba pois se enganaron no piso no que estaban aí chamando a porta e a persoa que estaba ao outro lado era o propietario desa casa e non tiña nin impagos, nin estaba facendo ningún tipo de inquiocupación en absoluto. Vai a historia, Alejandro, pero moita xente, o mellor, non coñece a existencia destas empresas de desocupación. Queremos que nos expliques un pouco que son e, sobre todo, se son legais. Son empresas que eu creo que teñen un doble aspecto, o doble componente. Teñen unha primeira parte que é de mediación, en teoría. Bueno, de feito, eles no vídeo vese, non? Queremos negociar esa parte de mediación, sen dúbida non existe ningún tipo de habilitación para facela, é dicir, calquera pode ir a un sitio no nome de un propietario para negociar co que está dentro da vivienda para sair. Esa parte de mediación non ofrece en principio ningún tipo de problema ni ningún tipo de arista legal. A parte que sí ten un aspecto máis conflictivo, ou polo menos que está legislado, é a parte de seguridade privada, porque a outra forma, os dous mecanismos con que funcionan estas empresas é, por un lado, a mediación, e por outro lado, a seguridade pasiva, é dicir, plántanse diante da vivienda, porque calquer dono pode contratar seguridade privada para facer unha protección de bens, e a partir dese momento eles non poden, os desocupantes, estas empresas non poden sacar pola forza a ninguén, pero sí que poden impedir que entren, e por tanto, de alguma maneira, é un sitio, no sentido medieval da palabra, é un sitio, plantas diante da casa e non permiten que ninguén entre. Isto, para facelo, teñen que ter unha habilitación de seguridade privada e, ademais, legislase e regúlase pola Lei Orgánica de Seguridade Privada que regula este tipo de actuacións. En ese sentido, pues, digo eu que terán que ter todos a súa habilitación, a súa chapiña, a súa, en fin, formación nesta materia. E, por tanto, se respetan esas dúas cuestións e se manteñen dentro da legalidade, que se pode, non cometerían ningún ilícito. Sempre que se manteñan dentro da legalidade, claro. Dentro da lei, claro, Alejandro, ti falas desa primeira parte que efectivamente é un pouco, pois, como xustifican, non, a súa existencia, a mediación. Eu aquí, sen ter nin idea, vexo a 3 persoas na porta da casa dun home, neste caso equivocado, ademais, petándolle na porta, chamándolle sinvergonza, cara de cu, imos ir ao traballo da túa muller a gravala e que todo Galicia saiba que sodes uns sinvergonzas. Estas 3 persoas, haxe equivocación ou non, aí a mediación parece un pouco rara. Parece rara. Este home de Monforte xa denunciou. Estas 3 persoas a que se poden enfrontar exactamente coa denuncia deste veciño increpado? O conxunto dos feitos ou das actuacións destes 3 señores está moi cerca, non me atrevo a ser concluyente de que vai haber unha sentenza nese sentido, pero moi cerca do que son, como mínimo, unhas coaccións. Porque poñerse delante da casa de alguén a golpear a porta e vouche facer isto mal outro, eso é unha coacción. Sí que é verdade que as coaccións hai que analizarlas ao conxunto, hai que ver o tempo que duraron, hai que ver a intensidade, as palabras, pero se ven analizando cada feito por separado, pode que este no límite do que é un delito ou non, a amenaza de voute gravar se non pagas, bueno, está no límite do que é unha amenaza delictiva, o insulto a día de hoxe non é delictivo, o puro insulto, sí que é unha infracción administrativa, pero non é delictiva, pero o conxunto, todo iso, se o pos nun mesmo recipiente, sí pode ser constitutivo dun delito de coaccións. E, dende logo, supoño que vai haber un procedimento, non sei se por delito leve ou por delito menos grave. Ese multa, non? En principio, se vai como delito menos leve, sí. Se algún xuiz considera que hai motivo para considerar que isto é unha coacción delictiva menos grave, xa sería pena de prisión tamén. Se estas empresas, Alejandro, pois se ciñen a esa legalidade, a todos os métodos que fan legais, canto pode costar contratalos, máis ou menos, non? Un abanico de contratación e non sei se sale a contas contratar a esta xente. Normalmente cobran dúas partes, unha provisión de fondos de 1.500 euros
e despois, ao final do traballo, cando recuperan a vivenda, outros 1.500 euros. Isto é o que, máis ou menos, teño o coñecemento. Non sei se sempre é o mismo, en función das cantidades, da intensidade de ocupación, non sei, pero en xeral é así. Sae a conta ou non sae a conta? Económicamente non o creo, é dicir, un abogado e un procurador moi dificilmente van a cobrar máis de 3.000 euros por un tema dun desafiuzamento ordinario ou dun procedimento penal incluso para desalosar a ocupas. E de feito, a día de hoxe, porque, bueno, só hai que matizar cando é un que ocupa ou cando é un ocupa, pero os ocupas a día de hoxe pola vía penal vai bastante rápido, pódense pedir medidas cautelares, pódense facer cousas. Eu son penalista e, home, en principio, máis de 3.000 euros por un asunto destos xa vos digo que non vou cobrar, en principio. Ahora, máis rápido, seguramente ese é o problema. Claro, Alejandro, ese é o problema e a veces é verdade que hai que poñerse no sitio da xente, hai que ter certa empatía e a desesperación leva a facer certas cousas, pero sen dúbida, aquí na Hora Galega acreditamos na xustiza, é verdade que a veces vai moi lenta e, en fin, pois tamén teñen moito traballo xulgados, os abogados facedes o que podedes, ademais, pero sen dúbida eu apostaría sempre chamar os servizos de Alejandro Vega ou de quen sexa e xa nos irán informando dos pasos que podemos dar, dos que non podemos dar e xa as empresas pois, que se dediquen a outros negocios, creo eu. Sobre todo porque agora xa non é tan lento como era antes, hai moitas máis medidas e, por tanto, hai un certo idea na sociedade de que o xulgado vai sempre lentísimo e non é verdade. Vai estar por anos a cousa, non é verdade. Pode pasar, sí, pode pasar. Calquer asunto ten a facultade de complicarse, pero en principio non ten por que pasar. Pois Alejandro Vega, moitísimas grazas por estar esta tarde connosco aquí na Hora Galega. Un placer. Graciñas. Gracias a vos. Voltamos de novo ao barrio de Someso, onde os veciños denuncian unha vaga de roubos que están sufrindo nos seus vehículos, tanto dentro como fora dos seus garaxes. Así foi como demos conta delo. Nos llama la atención el hecho de destrozar o cometer un acto vandálico en un vehículo por conseguir jerseys, bolígrafos, USBs. Sales por la mañana con las prisas de ir a trabajar y te encuentras el coche sin ruedas o que te han robado la gasolina. Entonces, parte de las molestias y de la inseguridad que te genera, también te crea una serie de inconvenientes ya a la hora de hacer tu día a día. Entre Someso e Birloque atópase esta casa ocupa que teño ás miñas costas, da que parece que provén toda esta vaga de roubos e o malestar dos veciños. A Marti é o presidente da Asociación de Veciños desta zona. Que sabedes desta casa? Sabemos de su ocupación, sabemos que lleva ocupada bastante tiempo, que hubo un incendio dentro de la vivienda, por llamarlo de alguna manera, y se ocupan. ¿Hay trapicheos de droga? Sí, a ver, el tema de los trapicheos se viene de mucho tiempo atrás y el miedo que copa es que al final lo que estamos viendo se está extendiendo a otras zonas de la ciudad, a barrios aledaños, que son pues robos en garajes, en locales, como aquí ya tenemos dos locales que han sido robados hace un par de meses. Vos tendes un negocio aquí, un bar concretamente, e ademais está ao lado pegado un instituto. Como é vivir con esta situación? A ver, es un poco incómoda, ya que como no conocemos a las personas, sobre todo, gente que ya ha tenido varias intervenciones con la policía. Tenemos un negocio que apertura todo el día, básicamente. En las noches, obviamente, nos han intentado ya, se ve en la puerta que están forcejeados, no sabemos si son ellos directamente. Gente que no conocemos, mal aspecto, que nos pone nerviosos, básicamente. E claro, a vosa clientela pois, son basicamente menores, non? Que proveñen do instituto que está aquí ao lado e pois, sentides inseguridade, medo. Sí, salen en grupo, ya la gente antes iba sola, se quedaba hasta tarde, ahora van máis en grupo. Se escoitan voces, berros, hai pois como enfrentamientos entre eles. Directamente, pois o mellor problema cos veciños de momento non se sabe moito. Pero sí que estes días xa se empezou a decir pois, que hai unha serie de roubos aí no recinto ferial. Pois o domingo fai o mellor, pois non sei se 15 días, houve aí un que morreu, viñeron pois eso, a policía, ambulancias, aí houve, antes da morte parece ser que houve unhas agresións, entón non sabemos tamén se está relacionada a morte con eso. E como é vivir pois con esta situación aquí ao lado da casa? Moi malo, pobre, iso é malísimo. Tes medo de...? Claro que teño medo.